Boa noite. Imos a comezar este pleno ordinario de 30 de abril de 2025. O punto número 1 é a aprobación da acta da sesión anterior do 26 de 2 de 2025. Eugenio, non sei se queres comentar algo. Jennifer? Julio? Ben, votos a favor de aprobar a acta da sesión anterior. 2, 3, 4, 5, 6, 7 votos a favor. O seguinte punto, expediente 274-2025, modificación de créditos, crédito extraordinario, suplemento de crédito. Ben, estes puntos que debatimos hoxe xa se trouxeron na Comisión Informativa a semana pasada e, bueno, temos o recoñecemento extrajudicial do ano 2023, fixos a liquidación tamén do ano 2024 e temos outro recoñecemento extrajudicial para este ano. As cantidades que hai que aprobar, a modificación de crédito, bueno, son facturas, gasto corrente e gasto de facturas de proxectos, os cales se fixo o procedemento, pero bueno, por motivo de datas de xustificación de subvencións quedaron pagos pendentes. Ben, bueno, hai que pagar as facturas. Creo que esta é a quinta vez que ven a pleno e é o expediente 274-2025, modificación orzamentaria, crédito extraordinario, suplemento de crédito. As facturas que debemos pagar con remanente de tesourería para gastos xerais. O Concello na última liquidación ten 1.915.787,57 euros de remanente. Había que incorporar remanente para dous expedientes, 40-2025 e 116-2025, e o remanente 25 do 4 do 25 é 1.693.209,47 euros. Ben, con ese remanente imos a pagar, se fai a modificación orzamentaria, as facturas do 23-24 pendientes de pagar, que son 381.869,49 euros. Ben, Eugenio, non sei se queres comentar algo. Bueno, boas noites a todos. Como xa dixemos no pleno anterior, nos vamos a absternos para favorecer que podan cobrar tanto os autónomos como as pequenas empresas que están sin cobrar desde fai uns meses polos seus traballos realizados a este Concello. Pero isto non pode servir de precedente para facer o que se queira, xa que estades en minoría e a partir de agora debería de rendir contas ao Partido Popular. O Partido Popular pide as cousas claras. Queremos que se paguen as facturas a tempo e dentro do prazo. Queremos que haxa uns presupostos que este ano non os temos e queremos unhas reunións para que se nos rindan contas de todo. Moi ben. Jennifer? Bueno, eu considero que, despois de revisar a documentación, o único cambio que houve é que se ampliou o número de facturas que había das anteriores sesións, das anteriores expedientes que se trouxeron a pleno. O PP, no seu momento, fixolle a petición a cambio da súa abstención de que se fixera, de que se dera conta desas facturas e que se deran as explicacións. Non sei se houve algunha reunión e se deron esas explicacións pertinentes ou simplemente a abstención vai ser para favorecer o pago das facturas, porque o recoñecemento extrajudicial de crédito, según a lei, é para gastos extraordinarios e urxentes que se fan e o combo de facturas que vai outra vez, además de 2023, amplíase cas facturas do 2024, é o caixón desastre da mala xestión que ten o Goberno. Non digo que o 100% das facturas estiñan mal, sí que é certo que pode haber algunhas que señan que quedan da liquidación do ano anterior, pero remitímonos outra vez aos expedientes e aos informes que fai Secretaría de Intervención
e vemos que sigue habendo facturas que, pese a todo o que se lle leva dito nestes últimos plenos, señor Requeijo, sigue actuando da mesma forma. Entonces, pola miña parte, vendo que non hai cambios e se non hai ningún tipo de conversa co PP, nin acordos, nin explicacións, o meu voto tampouco vai variar aos anteriores plenos. Moi ben, Julio. Sí, boa noite. En primeiro lugar, quería aclarar que eu non estou, nin estuve nunca en contra do pago das facturas. Agora, o que non vou apoiar son as irregularidades, porque así o di os informes de Secretaría, os informes siguen sendo os mesmos que fai un ano, as facturas siguen estando aí, unhas facturas que había de dudoso desglose, entón, polo tanto, eu non vou apoiar esas irregularidades. Mentres haxa informes negativos de Secretaría, co meu voto, dende logo que non conten. Pero, bueno, visto agora, pois xa ten o apoio da bancada de enfrente, que parece ser que, bueno, lle vai dar o seu apoio. Entón, aquí é cando, dende fai un ano, o partido da bancada de enfrente pois estaba votando en contra. E aquí é onde lle vou pedir explicacións á portavoz, xa que anunciou con 2 meses de antelación que se iba a abster no pago das facturas, sin aportar nada, porque pidelle explicacións vostede ao señor Requeijo, ata agora, dende o ano 2015, non deu ninguna explicación, e se llas dá agora, pois, noraboa, deme a receta vostede tamén, que llas pedirei eu. Durante estes 2 meses, houve empresas que se puxeron en contacto comigo, me consta que con vostede tamén, con anterioridade, creían a súa versión, así mo dixeron. Unha desas empresas que denunciou o Concello. Pero agora lles parece unha tomadura de pelo pola súa parte, que durante un ano vostede votara en contra. Repito, tendo eses informes negativos de Secretaría, é que cambiara o voto. Lles parece unha tomadura de pelo e lle pido explicacións neste pleno, porque todos queremos saber a que está a xogar vostede. Nada máis. Ben, hai uns traballos executados, páganse facturas por traballos executados, eu creo que eso é incuestionable. As facturas están a disposición de calquera dos partidos da oposición, dos 3 grupos que temos aquí, están a disposición deles, xa estaban desde o primeiro momento, e bueno, por dúbidas e por comentarios que se verten aquí neste pleno, se pode ver os traballos que se executaron e os que non, e correspóndense con traballos efectivamente executados. Ben, non sei se tedes algo máis que decir. Sí. Bueno, eu teño que decir que eu non tuve ninguna reunión co señor alcalde. Isto xa o dixen fai 2 meses, anunciei na prensa e meditado e decidido entre compañeros de lista, non decidín eu. E o señor Julio Díaz ten o privilexio de saber moitos movimentos do Partido Popular de antes e sabía as nosas decisións e el tamén tiña decisión, era unha de bloquear como está facendo ahora mismo. Como ben digo, foi unha reunión entre os compañeros de lista, a maioría deles, e decideuse desbloquear. Con isto non quero decir que vai a apoiar ao señor alcalde na maioría das cousas. Falei con moitas empresas, pedídeme que desbloquee isto, eu ben sei a quen te refires, esa persoa sabe o meu movimento. Non teño nada que ocultar, non como a mellor como outra xente que pode ter que ocultar algunha que outra cousa, e se decidimos é por maioría do equipo do Partido Popular ou do Grupo Municipal Popular, non decidín eu soa. Con isto, podo decir, sei que hai un informe que onde non vamos, non cumplimos as leis, pero
Creo que castigar aos autónomos e empresas, seguir castigando, pois non. Con isto, brindo e volvo a invitar ao señor alcalde e ao seu equipo a facer máis reunións e intentar chegar a acordos para non ter estes bloqueos. Poden salir outros proxectos, nos apoiaremos coa nosa abstención e outros bloquearemos, eso seguro. Pero eu o que non quero é imposicións por parte de naide. Eu dito, e non me volvo a repetir, foi unha decisión de todos, non só miña. Ben, Julio. Nada máis. Ben, imos a pasar a votación. Votación de modificación de crédito extraordinario por 381.000 euros. 381.000 euros. 869,49. Votos a favor de aprobar a modificación orzamentaria. 3 votos a favor. Votos en contra. 2 votos en contra. Abstencións. 2 abstencións. Ben, pasamos ao seguinte punto e que está relacionado co anterior. Expediente 272-2025, recoñecemento extrajudicial de créditos. Ben, xa temos crédito e hai que recoñecer as facturas que aparecen no listaxe, facturas de luz, recollida de lixo, temos algunha factura de limpeza, tivechedes acceso ao expediente e hai que recoñecer estas facturas para proceder ao seu pago. Non sei se queredes decir algo, pasamos directamente á votación. Sí. Jennifer? Señor Requeijo, naide pon en duda os traballos feitos polas empresas. O que se pon en duda é a forma que teñen vostedes de facer o contrato deses traballos. Que, como ben dicen nos informes, e vamos cansados de dicilo ao largo de todos estes plenos, hai contratacións que non están suxeitas a licitacións, que hai posibles subvencións encubertas, que quere dicir que son pagos que se fan a actividades que non teñen unha xustificación, e a iso nos referimos, que están fora da normativa, da legalidade. E vostede, se tuvera posibilidade de habelas pagado, como é agora no combo dos recretos, que tamén hai facturas, houbera o feito. Pero, cando ten que chegar ao pleno para recoñecelo e para aprobalo, é porque algo falla. E aí están os informes de intervención que o dicen. Volvo a repetir, naide pon en duda os traballos das empresas nin da xente que, ca súa mellor intención, presta o servicio ao Concello. Pero hai que facer as cousas administrativamente ben. Fai un ano, en outubro, ano e medio, tamén veu a aprobación de recoñecemento extrajudicial de crédito do 2022. E eu, no pleno dese ano, dixenlle que lle mastiña, pero que non seguirá utilizando esa vía para facer as cousas. E vostede fai caso omiso ao que se lle dice. Naide quere dicir aquí que nin nós tiñamos a razón, nin vos a teña, simplemente que hai que chegar a entendemento. O que non se pode impoñer o sí porque sí, que é o seu criterio. Nada máis. Bueno, por alusións, o funcionamento da administración, é certo que hai unha serie de contratos que hai que sacar a licitación. Cando esa licitación, ese contrato está caducado, a lei obriga a volver a sacar a licitación. Eu creo, en todos os meus decretos, por lo menos dende que temos esta secretaria aquí no Concello, en todos os meus decretos hai unha orde ao rematar o decreto que di, ou no propio decreto que di, que se saque a licitación todos aqueles traballos, aqueles servicios que se sean necesario, creo que é así, non, Paula? Sempre metemos nos decretos esa coletilla, non? Que se saca a licitación todos esos traballos, servicios, etcétera, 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 que se sean necesario, suministros tamén, gasoil, luz, que se sean necesario licitar. Bueno, hai unha limitación de persoal neste momento, hai 2 licitacións abertas, bueno, e é o que temos. Este é un concello pequeno e as limitacións que temos a nivel de persoal
impiden que non se saquen todas as licitacións. Pero máis por iso non vamos a deixar os veciños sin luz, que non haxa gasoil para a brigada, bueno, unha serie de servicios que temos que sacar e que temos que levantar eses reparos. Bueno, calquera persoa que coñeza o funcionamento da administración sabe que isto se fai así, no Concello de Muras, no Concello de Xermade, no de Ourol, e senón que veña alguén aquí e tira a primeira pedra. E respecto que as subvencións encubertas, bueno, non lle discuto, pero cando en ocasións, non sei, se organiza unha comida e ven un veciño e che pide, porque é unha comida que está organizando unha subvención, non imos a dar nomes, non? E che pide, oye, sería posible ter unha ambulancia? Ben, esa ambulancia sí que é posible. Subvención encuberta, non sei, sería unha cuestión de interpretar. É un servicio que prestamos aos veciños e que eu creo que está ben executado ese gasto. Por matizar estas cuestións das subvencións encubertas, licitacións, que eu creo que temos que facer unha lectura ao mellor un pouco máis ampla de estas cuestións. Entón, bueno, pasamos á votación, expediente 272-2025, recoñecemento extrajudicial de créditos. Votos a favor do recoñecemento extrajudicial, 3 votos a favor, votos en contra, 2 votos, abstencións, 2 abstencións. Ben, pasamos ao seguinte punto, mocións. Temos unha moción, o expediente 280-225, moción presentada polo concelleiro non adscrito, adquisición parcela para a Feira de Poltro. Julio, si queres comentar, bueno, presentala, vamos. Sí. Vou proceder a ler a moción. Moción que formula o concejal voceiro do grupo non adscrito, don Julio Díaz, que se presenta ao pleno para a súa aprobación e votación. En Muras vivimos ao redor dos nosos cabalos todo o ano, pero a Feira do Poldro e Gando do Monte, da que o pasado mes de setembro se celebrou a 36 edición, xa é un referente en todo Galicia. O cuarto fin de semana de setembro temos todos unha cita especial, reunindo veciños e gandeiros de toda a comarca e turistas que veñen de outros puntos do país e incluso do estranxeiro. Baixo as altas árbores do Monte da Gañidoira, a 700 metros sobre o mar, carreiras de cabalos, artesanía, concursos de gando, música e bo xantar. Esta feira, que recordemos, comezou no ano 1978 por parte dun grupo de veciños para a exaltación e comercialización da carne de poldo. E dende aquela non fixo máis que medrar. O pasado mes de setembro celebrouse a 36 edición e xa se considera todo un referente, respaldada pola gran participación de público e sendo en marzo de 2019 recibiu o recoñecemento da Xunta de Galicia como Festa de Interese Turístico Galego. Ademais da cuestión cultural, é unha oportunidade de negocio para os nosos gandeiros, pois nos curros da Gañidoira tamén se negocia a venda de vacas e de poldros. E non só nas datas de celebración da feira, senón noutras ao longo do ano. Tal é así que dende o Concello se ten habilitado no recinto habitual da feira un cargadoiro para os veciños interesados na venda de poldros para recría, concretamente neste 2025, nos meses de marzo e de abril. O que me leva a propoñer esta moción é que, dada a importancia que nos últimos anos está a tomar a celebración desta feira e a repercusión tanto cultural como económica que supón para este Concello e os seus veciños, dende os poderes públicos deben adoitarse medidas que a preserven e que posibiliten a protección do entorno onde se ven a celebrar. Así, a cuestión pola que se presenta esta moción ten como finalidade que por parte do Pleno se acorde adquirir a propiedade da parcela onde ten lugar a feira. O recinto onde se desenrola a feira é unha finca de titularidade privada, parcela catastral 46 do polígono 46, e trátase dun enclave ideal para a celebración da feira, tanto pola súa cercanía á carretera nacional 540 como polas dimensións da mesma e a envergadura das árboles de que dispón. Así a todo, a tala de piñeiros levada a cabo nos últimos tempos polos seus titulares nunha parte da parcela non é acorde ao uso como recinto da feira, pois é imprescindible un entorno arborado, tanto dende o punto de vista da paisaxe como da comodidade para os animais e as persoas. Así, parece claro que a preservación do recinto só se conseguiría se é do
se é o Concello titular da parcela, en lugar de estar en mans privadas e as particularidades de decisión dos seus titulares. Esta é a moción que vou presentar. Ben, Eugenia, non sei se queres comentar algo. Sí. Bueno, como ben dixo o señor alcalde, na Comisión Informativa, o Partido Popular presentou no 2019 unha moción pedindo o mesmo, que a finca pasara, que se comprara a dita finca a pasar a ser titularidade do Concello. Non se fixo. Tamén, no mandato 2015-2019, o Grupo Popular tamén presentou outra moción cando vostede entrou como alcalde, pedindo o mesmo. Entón, esta sería a terceira moción que se presenta polo mismo motivo. Esta finca xa fai anos que tiña que ser propiedade do Concello. Creo que xa vamos tarde, porque agora mesmo a esencia principal da feira acabase de perder. Digo isto da esencia porque a nosa feira do Poltro sempre estuvo ubicada e sempre estuvo relacionada co Alto da Gañedoira e un pinar. Ese pinar xa non existe. E a función desta feira, de calquera outra feira, é unha compra-venda de animais e de gando, e sobre todo dos gandeiros do noso Concello, e que saquen o mellor beneficio nas súas ventas, os seus tratos, e que repitan o próximo ano. O Partido Popular cree que a súa compra xa perdeu interés, xa que non é o mesmo. Eses pinos servían tanto para resguardar do sol os visitantes e gandeiros como para os animais. Tamén sirven como resgardo para días de temporal que os temos tido de moitísimo aire e auga e servían tamén para resguardar os animais e as persoas. Agora hai que saber como se replanteará desde o noso equipo de goberno, os nosos mandatarios, esa feira con este cambio tan radical que se fixo fai un mes. Ben, Jennifer. Eu, con respecto a esta moción, dende fai anos, considero que é un punto de interés, é algo que é parte da esencia de Muras, a Feira do Poltro. Desde un principio debería estar organizada en terreos municipais, lóxicamente, porque así non dependeríamos de que os propietarios das fincas teñan daños nelas e lle haxa que facer un pago deses daños, nin que nos digan que non, porque lóxicamente están en todo o seu dereito de facer o que estimen nas súas fincas, para iso son os propietarios. Eu tamén considero que a feira deberíase facer en terreno municipal. Estaría ben que se adquirira a parcela. Tamén é certo que isto depende única e exclusivamente do propietario da finca, que terá que dicir algo ao respecto. Eu sí que apoiaría a posibilidade de que se adquirira, pero tamén é certo que non baixo calquera circunstancia, nin sempre tendo en conta se o propietario, lóxicamente, o quere facer ou non. Pouco máis que dicir. O sea, a moción está ben, todos consideramos que a feira debería estar feita en terreno municipal, pero, dadas as circunstancias, quen ten que decidir é o propietario da finca, lóxicamente. Ben, bueno, eu con esta cuestión, o certo, comparto que quen ten que decidir é o propietario si quere, a propietario ou propietaria, si quere vender a finca ou non quere vendela. É certo tamén que aquí, antes de estar gobernando o BNG, gobernou o Partido Popular moitísimos anos e, eu lembro, no seu momento, cando o ex-alcalde que había aquí quixo entrar ali coas palas, abriu camiños, tiraba pinos, e naquel momento ninguén se cuestionaba nada. Os pinares, todos somos os que coñecemos un pouco, temos pinares, hai unha enfermidade, a banda tinta, a tinta marrón, que está sacando os pinares. Bueno, o pinar da Feira do Poltro, a ninguén se lle escapa, que de 5 anos, 6 anos para aquí, mermouse, pois, polo menos 2 hectáreas de pinar, morreron. E, quedou un espacio ali, unha hectárea, ou cerca dunha hectárea de pinar,
bueno, fai pouco tivemos dúas actividades coa marca Muras, dende a primeira á segunda xa caíron 5 ou 6 pinos. Bueno, aquel pinar vai a morrer todo, porque, bueno, a tinta marrón o que fai é que secan os pinos e acaban caendo. Entón, bueno, eu creo que os propietarios ou propietarias, bueno, con bon tino, decidiron cortar esos pinos. Creo que se vai a volver a plantar, a pinar, e, bueno, e me parece que tivemos fai pouco, ainda estamos pendientes dunha sentencia por un accidente que hubo na Feira do Poltro que non está relacionado co pinar. Bueno, creo que temos que guardar tamén os intereses do Concello. E, bueno, e fora de todo isto que aparece na moción, evidentemente, os terreos para a celebración da Feira do Poltro, claro que deberían ser titularidade pública e se evitaba tamén calquera tipo de malinterpretación e calquer tipo de comentario, como escoitamos moitas veces aquí a señora portavoz do Partido Popular dicindo que cando van ali os operarios do Concello pola feira lle van desbrozar a finca ao alcalde, e debería ser pública, pero, bueno, as circunstancias son esas, e eu creo que non hai millor salvagarda para a Feira do Poltro que esa parcela nestes momentos siga sendo de propiedade privada. E máis, creo que os propietarias nunca puxeron ningún impedimento para a celebración da Feira do Poltro ali, e, bueno, e non era o mesmo que acontecía antes, que se entraba porque sí, porque lo digo yo. Entón, bueno, se poden tomar as decisións que se tomen, pero tamén é certo que o Concello acarrea, bueno, creo que é así, non tería que falar con intervención, pero polo retraso nos pagos de facturas das modificacións de crédito do 23 do 24, temos un período medio de pago elevadísimo, temos inestabilidade económica e non cumplimos a regla de gasto. Entonces entendo que o informe de intervención, se en algún momento se decidira adquirir a parcela, pois non sería favorable. Pero, bueno, votamos e o que se decida, bueno, pues quedará aí. Se me permite. Sí. Bueno, quería engadir que hai un decreto que ten por obxecto regular os requisitos e efectos da declaración de festa de interés turístico de Galicia, así como o procedimento, vixencia e pérdida de condicións de festa ou feira de interés turístico de Galicia. Un dos puntos é o manter o adecuado cuidado do entorno urbanístico, monumentais ou paisaxístico, neste caso, donde se desenrola según a súa natureza. Entón, esta corta supoñería ou podería supoñer a perda dese título, a parte tamén das subvencións que todo elo conleva. Nada máis. Bueno, veremos. Eso é unha interpretación que faz ti, Julio. Vale. Bueno, é unha interpretación túa. Votos a favor desta moción? 2 votos a favor. Abstencións? 5 abstencións. Ben. Vale, pasamos a actividades de control, resolucións de alcaldía. Moi ben. Sí. Ben, tiñamos outro punto pendiente. Permítesme un momento, un segundo. Falando da moción, se me permite decir bueno, está, dixo a portavoz do Partido Popular que no 2019 levara unha moción. Bueno, é curioso que daquela o seu partido levara unha moción e que desta vez, dicindo ela que é unha moción semellante, pois non a apoiara. Despois tamén quería engadir que hai un artículo, que é o artículo 76 da Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, a cal di que os membros da corporación local que teñan un vínculo directo
neste caso, cos propietarios da finca, deberán hacerse de participar na deliberación, votación, decisión e execución de todo o asunto cando concurran algunha das causas que se refire á legislación e de procedimento administrativo e contratos de administración públicas. A actuación dos membros que concurran ditos motivos implicará, cando así sexa determinante, a invalidez dos actos nos que interveñan. Entonces, bueno, quero que conste en acta isto, tomarei as medidas necesarias para impugnar dita votación, porque aparte, bueno, vostede, señor Requeijo, é un dos titulares da finca tamén, entonces, bueno, debera vostede como alcalde dar exemplo e cumplir a lei, nada máis. Ben, pero creo que o equipo de goberno se abstivo. Pero acabo, vostede como membro, como neste caso, di vostede que os propietarios, pero vostede é un dos propietarios. Entonces, bueno, como xa lle lín, vostede non, bueno, é o que di a lei, o artículo, vostede non pode participar ou non debería participar na deliberación, votación ou decisión, independentemente de que se abstuvera ou de que votar ou non votar. Eso é outro punto. Sí, nos entendemos. Bueno, aquí a votación creo que foron 2 votos a favor, non? De adquirir os terreos e 5 abstencións. Entón, bueno, non sei, a secretaria será a que teña que decir e o que diga a secretaria terá que informar ou non sei, o que considere, Silvia, sobre esta cuestión, que non sei tampouco moi ben. Se ha presentado una moción y de los votos a favor, 5 abstenciones, la moción prospera. Eso sí, pero aparte de eso, quero dicir que o señor Requeijo, neste caso, como un dos propietarios, aparte de que a moción prospere e non prospere, el, neste caso, non debería votar, porque así o di a lei. É o que quero puntualizar, eu neste... Non me puedo pronunciar porque non sei se el señor Requeijo es propietario ou non es propietario. Bueno, se mira, Julio, no te preocupes. Sí. Que... Bueno. Sí. Señor Julio. Pero por alusións ao alcalde ou alusións a ti? Bueno, que dirixeuse a min, entón gustaríame contestarlle. Vale. Eu desta vez abstúvenme porque xa acabo de decir que vamos tarde. A verdadeira esencia era un pinar. Ahora mismo a feira dá o mismo que se faiga nesa finca como nas de enfrente que non teñen un triste árbol. Entón, a esencia que é a ubicación Alto da Gañidoira e un pinar xa non existe, só o que é no Alto da Gañidoira. Entón, por eso, ahora mismo, esa finca é o mismo que as que hai enfrente, que son campo aberto. Ben se sabe que aquí, a finais de setembro, pode vir un día de sol grandísimo, como pode vir un día de temporal. Entón, os pinos servían de moito refuxio, tanto para unha cousa como para outra. Ben, está Eugenio. Sí, Julio. Bueno, o punto número 5, vimos a traer o equipo de goberno, temos pendiente a aprobación das axudas ás distintas asociacións do Concello. Entón, temos un quinto punto que é transferencia de crédito entre partidas, distintas áreas de gasto para que esa partida teña 17.000 euros e conceder unha axuda, a mesma proposta que trouxemos no seu momento, a última vez, 5.000 euros á Asociación de Mulleres Rurais de Muras, 4.000 euros á Tila, 1.000 euros á Asociación de Cazadores de San Pedro, 1.000 euros para a Asociación de Cazadores da Xestosa, outros 1.000 euros para a Asociación de Cazadores da Balsa, 4.000 euros para a Casa do Mel de Goente, e mentía, non é a mesma proposta, pero bueno, estiven falando con Eugenia e
comentoume, e eu tamén podo entender que deberíamos incluir a Asociación de Cazadores de Oviveiro con outros 1.000 euros, ainda que no seu momento sí que me trasladaran certas cuestións que ao mellor temos que estar por encima delas. Entón, esta é a proposta, a modificación base 38 das bases de execución do orzamento para aprobar en pleno, facer a modificación dos 17.000 euros para que as asociacións que temos aquí no Concello podan levar a cabo actividades e facer a súa vida de asociación. Non sei, Eugenia, se queres comentar algo. Sí. Bueno, ahora sí que teño que decir que o día do apagón falei co señor alcalde no cruce do Burgo, á vista de todo o mundo, non teño por que ocultalo, e díxeme que iba a levar isto a pleno. Díxenlle que non levara se non añadía o coto do Viveiro. Nun principio sí, añadeuno, pero dime conta que falta a AMPA. Nos, se non vai a AMPA, no listado, non vamos a apoialo. Entón, se nosotros en determinadas circunstancias non vamos a apoiar ideas que propoñe vostede, aunque cumpla un requisito. Teñen que ir todas, incluída a AMPA. E quero que conste en acta que o PP pide que se incluyan as axudas na AMPA. Quero que quede tamén que conste en acta que a resposta do señor alcalde ahora mismo, se dice que as vai incluir aquí, e que conste en acta, pois sí que apoiaremos. Pero se non, non. Se vostede dice que nos vai poñer hasta máis adiante cando pase o xuicio, nós non apoiamos eso. Entón, mentre vostede non aclare e non diga aquí, que conste en acta, repito, que vai añadir a AMPA, nós non apoiaremos o resto das subvencións. Moi ben. Jennifer? Eu estou flipando ca hipocresía, ca falsedade, ca sociedade, ca que se tratan as cousas do Concello, de verdad. Estou flipando. Cando trouxen a proposta das axudas das asociacións, entre elas estaba o coto do Viveiro. E vostede díxome por activa e por pasiva que eles non querían a subvención, que además estaban con cos do Orol, que non sei que máis, bueno, que eses que non iban dentro. Díxoselle que sacara a Casa do Mel porque está recibindo pagos do Concello por actividades que está realizando no noso Concello e non considerábamos que a Casa do Mel seña unha asociación que teña que levar unha subvención como o resto das asociacións do Concello de Muras. Se fai cursos e se fai actividades no Concello, xa se lle están a facer os pagos desas actividades que está facendo. A súa hipocresía non ten límites. Acaba de decirme, facerme un comentario conforme unha subvención encuberta cando ven un veciño, ese veciño, vamos falar claro, é o presidente da Asociación Atila, máis concretamente meu pai, para que quede claro a todos os veciños. Ven pedir unha ambulancia para o día da ruta a cabalar. Non ven pedir limosna, ven pedir se o Concello quere colaborar, señor Requeijo, simplemente. Se non quere colaborar o Concello, non se preocupe, que a Asociación Atila terá que buscar os medios por outro lado, como o leva facendo 30 anos que hai de existencia da asociación. Entón, non me veña agora que a hipocresía de que lle quere dar 4.000 euros cando acaba de decir que ven un veciño pedirlle unha ambulancia para o día dunha comida. Entón, volvolle a dicir o mesmo que lle dixo no seu momento. Nós fixemos unha proposta. A súa contestación foi vota a favor das facturas e lévase a súa proposta. Agora xa ten as facturas aprobadas, xa as pode pagar. Polo que a mí respecta, sentes a falar das cantidades. Porque eu volvo a dicir que a mí parecenme injustos que uns leven 4.000, estou falando de Atila, e as mulleres do rural 5.000, e outros como os cazadores leven 1.000. Hai que saber que tipo de actividades quere facer cada asociación e o custo que corresponde con esas actividades. Estou segura que os cazadores, se lles dan 4.000 euros, fan actividades exactamente igual para eses cartos. E despois, faime moita gracia que dé a esas asociacións e que deixe a AMPA. Vai dicir que hai un expediente aberto, que ten unhas condicións específicas que non cumple.
No, cumplir, cumple. O sea, estálle reclamando todas as subvencións dos últimos 3 anos, pero eso non implica de que vostede non poida metelo no combo de axudas para esta partida. Unha cousa non implica a outra, ou é unha condición da súa subvención para a AMPA. Porque eu creo que é unha asociación igual que o resto, que ademais vostede colaboraba a nivel de concello e era a que máis recibía. E a hora de súpeto, por que se lle reclaman 3 anos de subvencións e desapareces das axudas? Faime moita gracia que é algo que iba a tocar no seguinte punto dos decretos, porque vexo que hai partidas por decreto aprobados como poden ser 300 euros para levar un contacontos ao colexio, despois 310 euros dun autobús para unha excursión do cole, 450 euros para gastos do entroido, 360 euros para gastos do entroido, música para o entroido en torno aos 1.000 euros, un total de 3.000 e pico euros de decretos que o señor alcalde fai de gastos ao cole. Eses gastos antes, quen facía este tipo de axudas ao cole era a AMPA, señor Requeijo. Aquela que vostede dixo que os pais nos íbamos de vacacións cos cartos da AMPA. Estes cartos, que agora paga o Concello, salían da AMPA antes, as colaboracións do colexio. E agora ven outra vez que as axudas ás asociacións. Séntese a falar as cousas e poñemos entre todos a cantidad para darlles. Non a que quere vostede, ou a que trata con Eugenia nunha reunión un día dun apagón. Eu non considero que señan as cousas... Había luz que era a unha da tarde. Eu refírome ao comentario que fixo Eugenia, non quero dicir que foi... Digo, o día do apagón, non quero facer demagoxe diso. Moi ben. Julio. Sí. Bueno, eu estou totalmente de acordo de que se den axudas ás asociacións, claro está. Estamos nun concello que temos bastantes asociacións, temos bastantes, bueno, cotos de cazadores, prácticamente en todas as parroquias, debemos considerarnos uns privilexiados porque, bueno, outros concellos pois non dispoñen de tantos cotos de cazadores nin tantas asociacións que están facendo un traballo moi bon. Pero gustaríame que explicara porque durante varios plenos se lle negou a axuda, a subvención ao coto de Viveiró e agora de repente métese esa axuda neste pleno porque, bueno, eu non estaba informado deste tema e entonces polo tanto, cando queira, sentámonos a falar e podemos apoialo sin ningún tipo de problema. Vale, antes de nada, porque dimos a palabra, temos que votar a urxencia desta moción de debatila, que xa estamos debatindo, e non votamos, me dice Silvia. Bueno, votos a favor de debatir a urxencia da moción, 3 votos a favor, votos en contra. A favor, 5 votos, votos en contra, votos en contra 1, abstencións, en contra ou en abstención, Julio? En contra. E 2 en contra. Bueno, estamos debatindo aquí a cuestión das axudas. O equipo de goberno considera que as asociacións que temos no Concello que teñen dereito a ter axudas, o seu gasto ordinario e outro tipo de gastos necesitan financiación para leválos a cabo e esta é a proposta que trae Metín, a asociación do Viveiró, con ese criterio que tiña o equipo de goberno, porque así non lo trasladaron membros da asociación, pero bueno, logo de falar co equipo de goberno e falar con Eugenia, bueno, consideramos que non pasaba nada porque metéramos a casa aos cazadores do Viveiró aí e se meteron. A Casa do Mel, eu creo que hai que aclarar unha cuestión. Unha entidade que leva un convenio a maiores ou pasa unha factura por executar uns traballos, por dar unha formación, por colaborar na organización da Feira do Mel, ou tes un convenio. É dicir, se a Casa do Mel leva un convenio, non pasa factura. Pode pasar factura pois por algún tema de mel destos que damos no trail ou tal, pero fora diso non pasa factura, que ten un convenio. Respecto da asociación a Atila, ben,
é que non entendo moi ben todo isto. A Tilasi, se me pide unha ambulancia, ou se eu lle propoño ao presidente da asociación, oye, sería bo, porque así mo trasladan os veciños, que haxa unha ambulancia con un médico, porque nalgúna dos anos se levou algunha xente, bueno, foi precisa unha ambulancia, bien, se chama ambulancia, ven a ambulancia e esa ambulancia hai que pagala. Por iso vai ao recoñecemento extrajudicial de crédito. E ten un convenio de 4.000 euros, porque a proposta que nos trouxeron aquí ao Concello, proposta de actividades, entendíamos nos que será a cantidade que tiña que ter asignada. Ben, outras asociacións fixeron outras propostas e tiñan outra cantidade asignada. Claro, sí, bueno, a subvención encuberta, a ambulancia sería unha subvención encuberta, bueno, sería unha cuestión... É algo que é totalmente necesario. Pero é tan fácil como explicarlo. Non podemos poñer a ambulancia porque se trata dunha subvención encuberta. É tan fácil como explicarlo. As asociacións, eu polo menos estoume ao mellor tomando papeles que non debo, pero se non se lle dá, eu polas asociacións cas que colaborei e cas que colaboro, buscas a vida, non pasa nada. E se hai unha subvención que se aplica de 4.000 euros, ese coste desa actividade ou desa, por exemplo, da ambulancia vai a esa subvención, pois xa está, tampouco pasa nada. Pero non digades que son subvencións encubiertas ás asociacións, porque non é só iso, Non, é que estades dicindo que eso sería unha subvención encuberta, o tema da... Eso dilo ti, nós non decimos. Non, o que decimos é que eso é o que informe ao que ti faz referencia, falando de subvencións encubertas, tanto eso como botes de mel que se agasallan, eso é o que se denomina nese informe do recoñecemento subvención encuberta. Me refiro, é por iso, simplemente aclarar iso. Eu quero aclarar que se as cousas se fixeran ben e os convenios estuveran firmados a día 1 de xaneiro e non houbera que facer esas cousas así, non habría ese tipo de problemas para logo aprobar no recoñecemento extrajudicial de crédito, que volvo a dicir, este tipo de facturas non é algo dunha cousa puntual. O sea, estamos arrastrando facturas de todos os meses que teñen a mesma denominación e que son das mesmas empresas e que son para os mesmos servicios. Entón, non é só unha subvención encuberta, o que forma parte do cómputo de todas as facturas que hai. Ben, disculpade. Bueno, a proposta, esta proposta que ven pechada coa Asociación de Cazadores do Viveiro. Se fixe unha mención a AMPA, alguén fixe unha mención a AMPA. A AMPA ten un expediente aberto, eu o que che dixen, que o equipo de goberno non ten ningún rechazo, ningunha limitación a darlle unha axuda a AMPA, pero nestes momentos hai un expediente de reintegro aberto, creo que hai unha resolución e hai un xuicio pendente que aclarará se o expediente administrativo que se fixo no Concello, a auditoría e o reintegro é o correcto. Se non é o correcto, pois aprobamos esa axuda para AMPA para que faga actividades. Ben, falaba Jennifer, porque claro, vai unha cousa ca outra, dun autobús para os nenos. Falaba dunhas cestas de entroido. Falaba dun contacontos. Evidentemente, se non hai outra entidade, unha asociación que le asumímoslo nós, e o asume o Concello, creo que entra dentro das competencias municipais, non? Podemos entender que sí. Ben, e é por demanda, ou ben que nos fan pais, o autobús, que nos fan dentro do centro porque non queren facer unha excursión e non teñen medios para pagalo, se o Concello pode facelo, inda que teñamos que levar a factura a recoñecemento extrajudicial de crédito, preferimos que os nenos fagan esa viaxe ou que teñan esa sesión de contacontos e que coñezan unha escritora de primeira man e lles conte un conto. Ben. Sí, por aclararlo, non podemos meter a AMPA inda que queiramos, porque existe unha resolución e a AMPA nestes momentos é deudora dunha cantidade de diñeiro con este Concello. Bien, cando eso se resolva... Eu creo que non hai ninguna resolución en firme, non? Que diga que é deudora. Non sei, eu pregunto, non o sei, descoñezco isto. Eu entendo que sí, Perdón?
Bueno, eu o que non quería, ou o que non quero é sacar a AMPA para meter os cazadores. E se non vai a AMPA nese listado, nós non vamos a apoialo. Moi Xa ben. xo dixen, mentras non saia o listado completo das asociacións, e ahora mismo o Partido Popular apoia esas cantidades, pero para o ano, se queres o noso apoio, hai que sentarse, se queres con todos, pero chegar a un acordo coas cantidades. Pero ahora mismo non vos vamos a apoiar polo dito. Mentras non este a AMPA no listado, non hai o apoio a pagar o resto das asociacións. Vale. O resto de asociacións non teñen por que estar sufrindo determinada situación, mentres non hai unha cousa, non está claro este expediente coa AMPA. Xa foi o que che trasladei antes, trasladei a mediodía. Ben, moi ben. Jennifer, non sei se queres decir algo por alusións ou... Respecto a este punto, nada máis. Eu simplemente dicir que síguese utilizando o criterio de sí, porque yo lo valgo. Si el señor Requeijo dice, aí va. Doulle a noraboa porque vexo que agora ten a maioría absoluta nas decisións que toma. Vamos, quedo eu sola na oposición polo que vexo. Bueno, imos a pasar a votación e votos a favor de que as asociacións do Concello reciban as subvencións nominativas. Votos a favor, 3 votos a favor, votos en contra, 2 votos en contra, 4 votos en contra. Ben, pois as asociacións do Concello teñen que seguir esperando para ter axuda do Concello. Ben, o seguinte punto, actividades de control, resolucións da alcaldía, que están a disposición dos membros da corporación, e o último punto, rogos e preguntas. Non sei se tedes algo que comentarme, preguntarme, non comentarme, preguntarme. Si podo. Sí, Eugenia. Bueno, estou vendo estes días que se están instalando os cableados para a fibra de moitos lugares onde xa había os postes de madeira instalados, pero quedaron moitos núcleos rurais sin esa instalación. Entón, para saber que vai pasar, e que teñen que facer os veciños que non teñan esa instalación previa para poder solicitala e que chegue a fibra ás súas casas. Despois, pedir tamén, que xa o pedín outra vez, un camiño de Xilán dende o Rollo ata a Ferrería, o camiño dos Chaos, conócese, que se bote Zahorra e mellorar o firme, que está moi mal. E despois, por último, xa que falamos da Feira do Poltro, houbo 2 cargas de ganado equino, e quería comentar unha cousiña, que isto non foi unha iniciativa do Concello. Isto fai anos que foi unha iniciativa feita por gandeiros de gando equino, tanto da parroquia do Viveiro como da parroquia da Balsa. Esa xente, eses gandeiros, querían vender o seu gando equino a un bo precio, xestionando eles a recollía dos animais nun punto do Viveiro, e que en algunha ocasión rondou o manexo de cerca de 100 animais. Con isto non estamos criticando que se faga esa recollida, pero sí criticamos que non se valore o traballo feito anteriormente e que non era o mérito exclusivo do Concello de Muras. E según unha nota de prensa dixe que era para fomentar a marca Muras, pero que saiba, veñen moitos cabalos de outras zonas e concellos cercanos, entón non podemos decir que o 100% dos animais sexan de Muras e criados aquí. Entón non estamos defendendo a marca Muras, como di o noso alcalde. E nada máis. Moi ben. Jennifer. Eu quería saber en que punto está a reparación ou arreglo da carretera de Muruás e dos Carballás. Está aprobado en pleno desde fai 2 anos e incluso vostede nun pleno me dixo que a carretera de Muruás iba no plan único do 2023, xa se está executando do 24 e xa está aprobado do 25, e a carretera de Muruás creo que sigue igual, brilla pola súa ausencia a súa reparación. Despois tamén me gustaría saber en que punto está o expediente da ampliación do camiño da Margarida de Silán, porque estaba pendiente de unhas contestacións a Augas de Galicia tamén desde fai un ano, ano e medio,
Non sei se se contestou, se non se contestou ou como está ese expediente. Tamén me gustaría saber como está o tema do expediente ou se se fixo algún adianto ou algo ao respecto sobre o cambio de número de casas daqui da Rúa Santiago Apóstol de Guzmán, porque estaba pendiente de que houbera un arquitecto novo no Concello que pudera dar servicio. Polo que vexo nos decretos temos un novo arquitecto que presta servicios do Concello de Betanzos, polo que vexo nos decretos. Entón, xa que o hai, entendo que é iso que se poderá agilizar algo máis. Despois, tamén me gustaría comentarlle na carretera que vai a Carelle, que sale a Roupar, pasando, agora desde o lado de Roupar, puñeron unha sinal de que non se pode acceder aos vehículos de máis de 10 toneladas. Entonces, para o Caldobaño e Carelle por aí, o único sitio por onde poderían pasar os camións de máis de 10 toneladas, entendo que sería polo lado de Muras. Hai un problema que pasando o Botán hai unha curva que é intransitable para os camións. Entonces, gostaríame trasladar que se pode ser o equipo de goberno faiga algo ao respecto para poder dar paso por aí aos camións, porque, lóxicamente, eu falei co alcalde de Xermade e el atende as necesidades dos veciños de Xermade. Iso supuxo que non poden pasar os trailers nin os camións de máis de 10 toneladas polo exceso de Roupar. Entón, gostaríame que desde o Concello se teña a ben tomar medidas sobre este punto para poder dar acceso por aí a vehículos de grandes dimensións, porque hai ganaderías por esa zona e necesitan paso para os camións e para os tractores e para todo que poida dar. E despois, quero darlle as gracias enormemente a Loli Gómez, que é a presidenta da AMPA, polo esforzo que fai por mirar polos nosos nenos, porque dende o equipo de goberno solicitouse en varias ocasións cambios para os nenos que estamos dando as clases extraescolares de inglés, debido a que as condicións da aula non se nos adaptaban para poder dar estas clases. En ningún momento, quero que quede claro, e dirixo-me aos veciños, en ningún momento solicitamos que as mulleres do rural cambiaran a súa actividade ni se foran dalí. Somos plenamente conscientes de que elas xa estaban antes ali de que chegáramos nós. O que non podemos é consentir que os nenos esteñan nunhas condicións ínfimas para dar esas clases. Solicitouse o local social e a contestación do señor alcalde nunha resposta á solicitude que se fixo foi que non habería ningún problema en habilitar o local social a partir da primavera, cando chegara bon tempo, porque o edificio era difícil de quentar e que o Consello de Ministros de Pedro Sánchez exixía que había que implementar unhas medidas para racionalizar o uso dos edificios e a optimización do funcionamento dos mismos. Eu creo que aquí no Concello que hai unha biblioteca, non sei o horario que ten, pero debe estar de paxareira, porque se non a podemos utilizar cando podemos, pois igual está de paxareira. Creo que se gasta un montón de diñeiro do plan de compensación ambiental para arreglar escolas das parroquias. Creo que somos 7 ou 8 nenos e máis eu tamén que vou a esas clases de inglés con eles, que se dan de forma privada. Tamén se nos dice que cambiemos o horario. Se puidéramos cambiar o horario xa o tiñamos feito, pero haise que adaptar tanto á profesora como ás actividades que van o resto dos nenos. Entón, a única posibilidade que tiñamos era os viernes a ese horario. Volvo a repetir, doulles gracias a Loli, porque a pese o acoso e derribo que está sufrindo por parte do Concello co tema da AMPA e comentarios que está a recibir por ese tema, ela sigue loitando polos dereitos de todos os nenos, incluídos os que o señor Requeijo non lles dá a axuda perteneciente. Simplemente, darlle as gracias e que ánimo e que o da AMPA que se vai aclarar. Sexa pa ben ou sexa pa mal, todos os que estudamos aí sabemos o que se traballou e que se destinaron os cartos. Entonces, sin preocupacións e pa diante. E nada máis. Remataches? Sí. Julio. Dúas cuestións máis. Vostede falou no pleno de febreiro
que se ian contratar 3 peóns forestais polo programa Reforzo de Emprego. 3 peóns durante 12 meses. Pero días despois sale a convocatoria de 2 peóns forestais durante 5 meses. Entón, explico vostede a diferencia de presuposto de 71.135,70 euros a que se vai destinar esa diferencia e cal foi o cambio en poucos días, porque anunciou vostede aquí, cal foi ese cambio. E despois outra cuestión, tuve varias conversas con vostede dende fai tempo, visto o auxe do Trail das Vestas, pois eu propuxenlle nalgúna ocasión facer unha milla aquí no que é o centro do pobo, porque é un lugar que vexo que é axeitado para realizar unha carreira dese tipo, que é 1 km 600 metros. Vexo que vostede tuvo en conta a miña proposta, porque fai unhas semanas comunicaronme que o Concello de Muras que iba a participar no primeiro circuito de carreiras populares da Terra Cha. Entón, agradecerlle que tuvera en conta a miña proposta, que vexa que veño para aportar ideas, nada máis. Gracias. Ben, os camiños estos que fala Eugenio, hai que miralos e entendo, non me trasladaron nada do camiño este da ferrería, así que facían sacas de madeira, pero ali iban por fincas privadas, non era un camiño público, pero o miramos. Respecto a Jenny, o tema das estradas de Muruás, xa se fixe unha actuación ali con cargo ao plan único do ano pasado, e o camiño da Margarida, pois realmente non sei como está, sei que está se teñen solicitadas autorizacións en augas, pero non sabría decirche en que situación está. Respecto á estrada de Xermade, que logo vai hacia o Batán, a estrada municipal, eu podo falar con Roberto, co alcalde de Xermade, pero se eles limitan o tonelaxe dos camións, claro. Polo lado de Xermade non, eu refiro polo lado de Muras. Pero por Muras non está limitada a tonelaxe. Non. Pero hai unha curva que non dan pasar os camións. Pasando o Batán hai unha curva cerrada que ali os camións, os trailers non pasan. Sí, o Batán, ben, mirarémolo. É estrada municipal? É terreno municipal ou é da Diputación? Non sei. Claro, Se é da Diputación, pois habría que facer a Diputación. Eu creo que é da Diputación, pero e trasladamos, claro. Ben, respecto a AMPA, a cesión do local, eu creo que xa se lles trasladou. Eu agradezco que con eso non quero ningún tipo de comentario hacia mí, se quere dar explicacións aos veciños. E digo yo por qué, señor Requeijo, porque eu mandei un WhatsApp o 15 de marzo e ainda estou esperando esa contestación. Entón, a min non ten que darme explicacións ao respecto. Xa deu-nos onde as tiña que dar, se ya quere dar aos veciños de ellas. A min, sobre ese tema, sinceramente, se a mí non se dirige fora dos plenos, siga sin dirigirse. Mándeme as contestacións de todos os escritos e de todo o que lle pido, se quere, por escrito. A min, fora de aí, non ten que dirigirse. Agradezco yo, pero de ellos as contestacións aos vecinos. Acabou de falar. Sí. Acabou de falar, creo que xa lle deixei falar. Fala vostede o que considere e faga o ruído que considere. Eu, como equipo de goberno e eu como alcalde, tivemos unha resposta, dúas respostas lle dimos a AMPA sobre a situación e as aulas que se daban na Casa do Médico. Creo que a Casa do Médico está toda a semana libre, sin actividade. Só ten unha actividade o luns pola tarde e o venres a tarde e noite. E no seu momento, cando se solicitou esa aula, xa se lle dixo a AMPA que ese centro estaba ocupado por unhas actividades das mulleres rurais, pero ainda así insistiron en facer actividade en ese horario. Propuxéronse varias alternativas e ningunha das alternativas que propoñíamos lle valían. Entón, a contestación que lle din é a contestación que me dan a min cando eu pido explicacións e que nos mandan os requerimentos ao Goberno Central, á Xunta, e que mellor que trasladárllela a vostedes para que vexan a situación que nos atopamos. Entenderá que mandar
en pleno inverno os nenos ao local social non ten sentido. Quentar o local social, que son 400 metros cuadrados, bueno, non sei, me parece facer ese tipo de propostas, pero entendo que se están quedando con As nos. actividades extraescolares no verán. Ben, Non sei, aquí en Muras as actividades de inglés danse durante o curso. ben, non non se dan no verán. vou entrar en un debate contigo, Jennifer. Tiveches o teu turno de palabra, falaches, si queres podes volver a falar e podes decir o que queiras, pero non me interrompas cando eu fale. E eu che estou dando unha explicación que é que considerei como alcalde que deberíamos dar en ese momento. E creo que tivemos suficiente man esquerda, e tratando de conciliar a situación con mulleres rurais e coa AMPA, pero non aceptaches ou non aceptou a AMPA ningunha das alternativas que nós lles plantexábamos. Entón, creo que é injusto que ti digas e que fales por boca de terceiros que dende o Concello non fixemos nada por esta actividade en concreto, porque creo que a miña compañera Paula está no Consello Escolar e para que se faga a actividade no colexio ten que dar o seu visto e prace, non sei se é o visto e prace o Concello. Entón, me parece injusto que ti veñas aquí a decir esas cousas, pero bueno, ao final isto é grabado e a xente pode sacar as súas propias conclusións. A súa contestación cas propostas tamén está por escrito, non hai ningún problema. Ben, e están para ver. Vale. Exactamente, están para ver. Ben, bueno, quedaba a resposta de Julio sobre o tema dos peóns forestais. Eu creo que o que me refería, non sei se o dixen correctamente, os peóns 5 meses eran os que arrastrábamos do ano 24 e para o ano 25 o que temos metido no plan único é un ano. Se acaban de convocar os de 5 meses, que son do ano pasado, veñen con retraso, e para o próximo ano hai 2 peóns, creo, que están metidos no plan único e é un ano de contrato. Agora son 5 meses. Vale. Ben, e con isto damos... Bueno, non. Hai unha última cuestión. O Concello de Muras e o equipo de goberno leva tempo traballando no que é a marca Muras. A marca Muras, bueno, contactamos coa universidade, traballamos coa universidade vendo cales eran os elementos, as potencialidades, as fortalezas que tiñamos como Concello e nos trasladaron unha memoria, bueno, nos reunimos varias veces con eles, fomos a Santiago, Paula, o alcalde, eu, tamén foi Azucena, e traballamos na liña de poñer en valor Muras, que se fale de Muras, producto de Muras, carne de Muras, é dicir, unha visión de Muras en positivo. E dentro desta cuestión, a nos trasladaron unha serie de demandas, co tema dos cargadeiros, nos trasladaron unha serie de demandas e esas demandas tratamos de facilitarles a xente, entendemos que encaixa co que nós estamos buscando e, bueno, e son acaídas. E teñen aceptación, porque no primeiro cargadeiro se venderon 32 poltros e neste xa pasaron dos 60 ou andaban alrededor dos 60. E máis que van a vir, porque isto é el boca a boca que funciona, e, bueno, sempre que teñamos dinamismo dentro do Concello é positivo. Entón, bueno, eu non sei se había antes gandeiros e me alegro, pero, bueno, terías que agradecer. Todos os que pasaron por aquí fixeron cousas, creo que sempre hai que agradecerlles, pero nós nin nos aproveitamos de nada, nos fixeron unha demanda e tratamos de dar resposta a unha demanda que nos puxeron en riba de mesa e creo, bueno, que encaixa co que é a marca Muras, o que escriban os xornalistas sobre a marca Muras, bueno, pois habrá que falar cos xornalistas. Vale. Ben, e con isto damos por rematado este pleno ordinario. Graciñas.